Chegan os primeiros xogadores e directivos do Club Petanca Lugo e cos rastrillos comezan a lixar as 4 pistas do Parque da Milagrosa. Con todo preparado, turno de lanzar as bolas metálicas e aproximalas o máximo posible ao boliche de madeira. É que é un deporte que aparentemente é sinxelo, pero engloba máis, vai máis alá dun simple deporte de tirar unha bola e xa está. Require un esforzo físico, por suposto, pero tamén un esforzo psicolóxico, porque tens que pensar en todo momento a estrategia que vai ter o equipo contrario ou tirar as bolas despois que a ti. Estrategia e precisión, unido a un esforzo físico e psicolóxico, apto para todas as idades. Polas tardes podemos atopar xente de 40 persoas xogando nas pistas, e incluso a xente do público de fora tamén nos ve, e iso é o bonito, que aparentemente é un deporte de vellos, pero non é así. A min encántame, sobre todo por iso. Rompendo así os prexuicios dun deporte... Que eu antes pensei que era a petanca, que era de xente con máis edad, non? Vin que non. No que conviven nenos dende os 10 anos, pasando polos 25 de David, e que superan os 80 do máis veterán das pistas. É un dos deportes que me gusta a mí, pa mí a edade, ademais. A pesar de que hai moita xente aquí moi joven, eu estou metido aquí no medio deles, pero bueno, me respetan igual a edade. Un deporte interxeracional que fuxe do estigma social. No Parque da Milagrosa xogan persoas de todas as partes do mundo. Temos xente de todas as nacionalidades, temos dous rapaces marroquís, un inglés, dous arxelinos, dous venezolanos e despois xente de diferentes zonas de España, por exemplo, veñen moita xente de Cataluña, temos un valenciano e despois os galegos, por suposto, tamén. Petanca como deporte máis inclusivo de todos os que existen. E para mostra Miguel, que a pesar da súa hemiplexía, pasa todos os días da semana nas pistas. Eu suelo vir casi toda a semana, sobre 3 horas ou así, máis ou menos de 4 a 7 ou 7 e media. Unha paixón que naceu no ano 2017 gracias ao Club Petanca Lugo. Vai ter éxito porque naceu na calle, non? Entón, con dous rapaces que viñeron de Barcelona, falando en Ramón Ferreiro, pues, dice que levaban o síndrome de non poder xogar a petanca, entonces comprometíme ali con eles de que ao ano seguinte que iban ter un campo de petanca. E que cada ano engancha máis socios, eses que cada vez que pisan as pistas do Parque da Milagrosa, xa non poden sair delas. Cheguei un día por aquí ao presidente, que xa o conocí de antes, díxome si... O sea, deixoume probar, e gustoume, e dixenlle, ah, pois quero-me facer socio. A pouco tempo de abrirse, entonces pasei por aquí un día, e vi que estaban xogando aquí un par deles, e acerqueime. Hombre, pois sí, tal. Entonces empecei, e desde aquela estamos xogando. O gran traballo deste club verá os seus froitos o próximo domingo, co segundo torneo de petanca das Festas da Milagrosa, que reunirá a 24 equipos. Para nosotros é un orgullo, porque ven xente que leva moito tempo xogando, entón sempre aprendes deles. Danche un impulso ao club, e sobre todo a xente nova. Esta xente nova aprende moito con eles. Petanca ao máis alto nivel. Polas pistas da Milagrosa pasarán máis de 70 xogadores de toda Galicia, Asturias e Cantabria. Un deporte universal que quere seguir medrando.